de colectivo de xubilados e pensionistas da CIGA. E tamén queremos agradecer que estexan hoxe con nós o colectivo de retornadas e retornados. O sistema público de pensións é unha conquista da clase traballadora a través de décadas de loita. E é a través da loita como temos que evitar que non a rouben. Por iso estamos hoxe aquí. Fártanse de nos dicir por todos os medios e en todos os lados que as pensións están en risco e que o seu futuro non está garantido. Mas sabemos que isto non é así, que usan esta mentira para provocar medo e facilitar a introdución dos plans privados de pensións, que só enriquecen as grandes empresas e os fondos financeiros que os xestionan. Nos últimos anos, coas sucesivas reformas aprobadas, tanto polo PSOE no 2011 como polo PP, pasamos porque en varios exercicios non se revisara o importe nominal das pensións ou que se fixera por baixo da inflación, ata que no 2013 o PP eliminou a lei que establecía o IPC para o cálculo do incremento das pensións, promovendo un duro recorte que coa entrada en vigor no 2019 do factor de sustentabilidade pode reducir ata un 20% as futuras pensións, a conta das mentiras sobre o aumento da esperanza de vida, xa que canto máis maiores sexamos, pensións máis pobres teremos. Esas reformas aprobadas polos gobernos alternos do PSOE e PP complican cada vez máis o acceso ás pensións contributivas, diminúen as contías das pensións de quen accede ao sistema e atrasan a idade efectiva de xubilación. Por mor destas reformas, na actualidade, perto dun 60% das pensións galegas están por baixo do salario mínimo e seguen aumentando as diferenzas, como demostra que as pensións na Galiza estean máis de 15 puntos por baixo da pensión media do Estado español. Ademais, como noutros ámbitos, tamén no caso das pensións, as mulleres son as máis prexudicadas por teren unha vida laboral máis precaria e con importantes lagoas de cotización, que xunto ás altas tasas de feminización das pensións non contributivas, fai que unha de cada 4 mulleres maiores de 65 anos este abaixo a liña da pobreza. Levamos anos denunciando isto, e mesmo desde a CIGA convocamos unha folga xeral no 2011, mentras UGT e Comisións aprobaban a reforma de Zapatero. A solución non está nos orzamentos do Estado, está na derrogación destas reformas das pensións e eliminación da política económica e laboral das reformas laborais, que xeran pobreza e explotación laboral. Desde o goberno de Raxoi pretenden facernos creer que as pensións públicas son inviables e que hai que complementalas con aforro con pensións privadas. Non callamos na trampa. É a Administración a que debe garantir unhas pensións públicas dignas. E pode facelo, non é un problema económico que o impide. Só é precisa vontade política. O sistema público de pensións en Galiza, ou mesmamente un sistema público galego, é posible, viável e capaz por si mesmo. Hoxe estamos aquí para defender un sistema público de pensións que permita unha vida digna ás persoas xubiladas de hoxe e ás que veñen detrás, ás nosas fillas e aos nosos netos. Na CIGA temos claro que debemos propiciar a mobilización e a participación activa do colectivo das persoas pensionistas e xubiladas na exixencia de cambios na actual situación, mas tamén da clase de traballadoras e traballadores. As pensións foron unha conquista da clase traballadora que se fixo a través da loita. E é a través da loita como se defenden, mesmo camiñando cara a unha folga xeral como demostración da loita por os nosos dereitos.
pensións dignas, derrogación das reformas laborais e das pensións. Agora vai nos dirigir unhas palabras o compañeiro Alberto González, secretario comarcal da CIGA. Compañeiros, dende a CIGA levamos anos alertando de que nos enfrentamos a unha ofensiva brutal que baixo a coartada da crise só procura empobrecer a maioría do pobo para seguir engordando a unha minoría que cada día é máis rica e cada día é máis poderosa. Vemos como o desemprego insoportable dos últimos anos se ten sumado un fenómeno de crecente precarización das condicións laborais e de empobrecemento dos salarios. Figuras como as empresas de multiservicios se convirten nun caballo de Troia para fragmentar aínda máis o mundo do traballo, rompendo co principio histórico de que a igual traballo, igual salario, e impoñendo unhas condicións aínda máis duras e máis precarias. Trátase do mesmo obxectivo que persiguen as subcontratacións en cadea ou os falsos autónomos ou esas novas empresas de economía colaborativa. O capital precisa de explotarnos aínda máis para seguir a gañar, cada vez máis e máis. E vemos, pois, como no centro desta ofensiva está sempre o salario. Salario directo, salario indirecto, reducindo o que cobramos ou facendo que traballemos máis a cambio de menos salario. Tamén desmantelando e avanzando na privatización dos servicios públicos esenciais, financiados a través dos impostos e, polo tanto, tamén grazas á riqueza que creamos con noso traballo. No ensino, na sanidade, pero tamén na xustiza e noutros servicios públicos. En esa disputa contra os salarios inclúese tamén, como xa explicou moi ben a compañeira, o ataque contra as pensións públicas. Diante deste ataque continuado a CIGA, temos a firme determinación de intensificar a nosa resposta, alargando a movilización, alargando o conflicto, dando a batalla nas rúas, dando a batalla nos centros de traballo. Para nós, a movilización é esencial, vainos directamente a vida nela e a maneira que temos de plantarlle cara ao capital e as súas políticas. E neste sentido, o próximo 1º de maio temos que lograr en Vigo a manifestación da CIGA que se irá ás 12 dende a dobrada, sexa unha movilización espectacular, unha movilización masiva. Concebimos este 1º de maio cunha maior importancia, non só polo momento excepcional que estamos a vivir, senón tamén porque queremos que sirva como punto de partida dunha nova campaña de mobilizacións con rumbo á convocatoria dunha folga xeral de 24 horas en Galicia. Folga xeral. E facémolo dende a seriedade, absolutamente en serio, entendendo que, ademais de sobrar os motivos para apostar por unha xornada de folga, danse as condicións para levála adiante, mesmo se os grandes sindicatos estatais non queren facelo. Estamos a ver como medra a conflictividade das empresas e nos sectores e como a loita feminista e a loita pola defensa das pensións parecen ter logrado romper co letargo social. O enfado, a insatisfacción están a tornarse en rabia e como sindicato queremos poñer todos os medios dos que dispoñemos para orientar esa rabia en acción, dándolle ademais un sentido de clase. Convertir a indignación puntual en movilización permanente. Compañeiras e compañeros, sobran os motivos e a nós non nos faltará valentía nin determinación para facer realidade unha folga xeral, masiva e contundente, que poña contra as cordas o goberno da dereita e o empresariado que nos explota. Sabemos as dificultades, somos plenamente conscientes do que teremos en fronte, desde o acoso da patronal ata a invisibilidade nos medios de comunicación. Pero temos absoluta confianza na inmensa capacidade da loita da clase traballadora galega, demostrada durante décadas.
E, sobre todo, partimos dunha certeza incontestable. Non temos nada que perder, temos todo por gañar. Compañeras e compañeros, gañémolo, conquistémolo como sempre fixo o movimento obreiro na historia, con loita, con conflicto, con movilización na rúa e nos centros de traballo, paralizando a produción para volver a demostrar que, si nos paramos, o mundo non se move. Avante, pois, sen medo, coa folga será galega, viva a loita obreira, viva a Galiza Feira Socialista. ¡Viva!